Fai moito tempo, nunha illa moi lonxana, caíu do ceo unha criatura sobrehumana no mar. Así permaneceu varios días, flotando ondas ata que un grupo de pescantis, botando as redes, o capturaron. Chamados pola curiosidade, transportaron ata a illa, e unha vez alí, descubriron algo abraiante. A criatura non só estaba viva, senón que agradecida proporcionoulles riquezas, sacando aquelas xentes da súa miserenta situación. E non só iso. Aquela criatura curaba os enfermos e incluso era a fonte da eterna xuventude. E non conforme con iso, proporcionaba alimentos en abundancia para toda a illa. Co paso do tempo, creouse un culto arredor da criatura e unha aristocracia que controlaba as riquezas que esta proporcionaba. Todo o que tiñan que facer era darlle de comer á criatura. E a criatura, agradecida, rañaba o seu pelexo e devolvía o favor con creces. Aquela recén creada aristocracia encargábase do reparto das riquezas que aquela criatura xeneraba. Mais algúns ollos cobizosos non estaban conformes con aquel reparto e decían por máis. Un día un aldeán, impulsado por esa mesma cobiza, achegouse paseniñamente onde a criatura e cun coitelo na man raxoulle sen piedade a barriga. A criatura ferida defendeuse como puido, pero o mal xa estaba feito. A xente o ver saír os tesouros pola ferida volveuse incontrolable. E aquilo deus outrora louvado converteuse en carniza. Xa non quedan riquezas, nin pesca algunha na illa. Non sei o que dis. De nada vale que o teñas todo se non o coidas. Certo, e agora xa non temos nada. Tan só a area que pisamos cos nosos pés. Que podemos facer agora? Aínda o tedes todo no voso corazón. Coidádeo.